As vendas incrementanse de forma notable no Cash Record de Ribeira. O verán, o turismo e o impulso da hostalería son o cóctel perfecto para que os profesionais aumenten o seu nivel de compras. A actividade nos negocios da comarca viuse incrementada co verán. Isto tradúcese nun aumento de vendas generalizadas e un dos puntos claves na comarca é o Cash Record, que está a ser un dos referentes na comercialización de produtos. Está empezando a notar, ademais, sobre todo, está facendo bo tempo, cando o tempo acompaña e cando notase que as ventas aumentan e si, a verdade que sí que está notando bastante, sí. A hostalería e a restauración do Barbanza é un dos principais clientes da superficie, polo que As seccións nas que máis se nota no verano que aumenta é tanto a sección de pescadería, frutería e carnicería. Nos, Carreco sempre apostou polo produto local e demais, traballamos con bastantes lonxas da zona e si, notase moitísimo no verano que isto empeza a subir cada vez máis. Sí. na peixería hai diferentes produtos que contan cunha gran demanda. Durante todo o ano, que agora aumenta máis, tanto a lubina como a dorada, e sobre todo tamén o rodaballo, son tres produtos que se venden durante todo o ano, pero agora incrementase a súa venta. E tamén, normalmente tamén como era nesta época os locais que traballan con menú do día suelen cortalo e traballar máis á carta, tamén se está empezando a notar tamén a venta de peixe salvaje, tanto lubinas como lenguados, aí sí que se está notando xa tamén. E tamén hai espazo para o marisco, un dos reis do verán. Sobre todo o bogavante. O bogavante é un produto que estamos traballando moi ben, tanto o bogavante como o boi, pero sobre todo o bogavante. O bogavante é un produto que o produto estrela que temos normalmente no verano, o que máis sale. As carnes teñen unha gran presenza nas vendas, sobre todo Tira de costilla de cerdo, é algo que bueno, xa no San Juan foi algo que se notou moitísimo, e de cara a este verano, eso, a tira vai se seguir vendendo, o polo tamén se vai a seguir vendendo moito, tanto as pechugas como os traseros, e despois tamén os chuleteros de ternera gallega, é algo que ten moita salida agora no verano. outra sección cun gran protagonismo é a froitería, xa que no verán é o período do ano no que máis froita se vende. Vieites adianta que na carta de viños hai novidades para os compradores. O tema de viños, sobre todo en blanco, sempre se meten algunhas referencias novas porque, sobre todo agora no verano, o que máis sale, o tinto quedase un poquinho máis parado, pero sobre todo o viño blanco sale moito máis. Tema albariños, ribeiros, godellos, son os que máis suelen salir e sempre se incorporan algunhas novas marcas. Unha das marcas que estamos traballando ahora mesmo moi ben é os ocellos, está funcionando bastante ben. Hai 6 anos que o Cash Record abriu as súas portas en Ribeira e a cantidad de clientes está a crecer, converténdose nunha referencia no lugar. Empezamos cando foi a pandemia, empezamos nun momento crítico, pero bueno, cada ano notamos que nos vamos consolidando cada vez máis, aumentando en ventas, ese é o noso objetivo, cada ano poder superarnos. Xa que recordou que un dos seus selos é o produto de calidade e de proximidade.